Estamos nun... Sabedes que a mí me gusta moitísimo ir ás aldeas abandonadas, ver as ruínas e incluso ver o esplendor de moitos sitios nun pasado, non? Estamos nunha aldea cerca de Guntín de Pallares, en Lugo. Esta aldea compónse dunha edificación grande, incluso con capela. Na capela hai unha inscripción que dice do ano 1700 e algo, en ruínas, claro. E nelas hai paralelamente varias edificacións. E nunha delas, bueno, pois me parei, está bastante en ruínas, sabedes, comidas pola maleza, a maleza que é de moitos docenas de anos, pero nela me parei porque vos quero enseñar un forno de leña. Este forno tiña cenicero tamén pola parte de abaixo, por inferior, para quentar, a parte do que se quentaba no interior, o sistema de extracción de fumes, do fume que salía pola boca do forno, pero fijarse unha cousa moi singular, o tamaño, ben, acércate se se pode. Este debía ser a cociña, porque aí hai unha fresquera, debía ser a cociña dunha das dependencias deste lugar, non? Fijarse, o tamaño considerablemente grande. Debo de haber un animal que fixe ali, pero fijarse se se ve a pedra inferior, incluso non son cuadradas ni rectangulares, algunhas son hasta de 6 ángulos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, non sei se era para o sistema de que quedase máis fijo, pero a parte de arriba era nunha especie de pizarra, facendo bóveda, e coido que desde aquí, unida con facían a bóveda de lascas de pizarra con barro. Vamos a ver, con cuidado. Tamén me chamou a atención este sistema que tiña para dividir as dúas plantas. Bueno, unha xa desapareceu, a deste lado onde estaba a cociña, e aquí debe de haber, ben, metro e medio de sedimentación. Pero fijarse sobre estes chanzos, desta pedra tipo pizarra, se apoyaban dúas vigas, sobre a viga viña un paredón ancho, considerable, verdad? Cada máis sujetaba toda a estructura da casa, despois discurriría o suelo, a parte de abaixo me imagino que sería para o gambo. Unha construcción grande, importante, con os muros grandes tamén importantes. Non sei de cando será. Un momento, que o cámara acaba de quedar enganchado por unha silveira colosal. Mi madre, como está, Dios mío del alma. Aí está. Ala. Agora tens uns apliques aí no pé. Pero xa non ven bichería ni nada. Entonces, claro, este é o directo. E como nós non hai postproducción ni nada, tal como sale de todo. E agora, antes de coller o camiño do coche, que dá bastante abaixo, aquí xa non existe ni acceso. Fijarse o forno, se se pode coller, o que vos falaba do forno, fijarse o tamaño considerable, grande, que é. Aí se cocía moito pan, era como moitos fornos comunitarios, no que son moitos os... Aí va. Podemos. Dá mamán, se tal, que se te vas. E por aí temos, creo que se ven, verdad? Algúna das edificacións dos Áfiles. Despois poñemos máis fotos, vale? Ala, hasta despois. Desde Guntín de Pallares. Creo que aí abaixo temos o coche, por aquí abaixo, lá, abaixa a luz, abrindo o camiño. Creo que pasa o río Ferreira. Que aí volveremos, porque houve un castillo. Creo que queda pouco, pero se o topamos. Temos aí unha señora que nos dixo que ela sabe levarnos ao sitio e que apenas quedan rastros. Pero iso será noutro momentinho. Hasta logo. Chulo. A primeira parte de acá era a capela e despois... Hasta logo!